Cando me digades. Sí. Pois moi bo día, vimos de celebrar unha nova xunta de portavoces na que esta vez sí que aprobamos cuestións xa fundamentais para a conformación das ordes de día de plenos e comisións e arrancar coa actividade ordinaria do Parlamento. En primeiro lugar, no referente ao número de iniciativas que cada grupo poderá incorporar ás ordes de día de cada pleno comisión, imos manter os números de iniciativas por grupo parlamentario da pasada legislatura, co único cambio de, ao contar este ano cun grupo mixto dun único membro, pois este dispón en cada período de sesións da posibilidade de incorporar algunha das iniciativas, unha pregunta ao presidente, unha interpelación, moción, pregunta ao goberno e unha proposición non de lei. Cando faga esa intervención, evidentemente detrarase de unha das que lle corresponderían ao seguinte grupo. Respecto aos tempos de intervención, pois imos a ir a mocións e proposicións de lei con 8 minutos de intervención inicial e 8 minutos de resposta para cada grupo parlamentario, deixando un turno de peche de 3 minutos para o grupo propoñente. E no caso das interpelacións e preguntas mantemos a estructura da pasada legislatura. No caso das preguntas en pleno tamén 3 minutos, 2 minutos e 3 minutos, como viña sendo habitual. Entrando xa na orde do día do primeiro pleno ordinario desta 12ª legislatura, pois o Grupo Popular ven a defender dúas proposicións non de lei sobre cuestións que consideramos de máxima actualidade. A primeira delas está marcada no ámbito social e pedimos ao Goberno galego que siga estendendo a rede de unidades de atención temperá para que chegue cada vez a máis concellos co fin de seguir incrementando a presencia territorial destas unidades, de evitar gastos e desplazamentos innecesarios ás familias e de reducir tamén as listas de agarda neste servicio. Galicia viviu nos últimos anos un desenvolvemento desta rede de atención temperá importante ao pasar de dúas unidades financiadas en 2009 ás 46 unidades que existen actualmente que chegan a cubrir as necesidades de 200 concellos. É coñecido que o colectivo das persoas con discapacidade da máxima importancia para o Goberno galego e, polo tanto, por este motivo vamos a incrementar ano a ano o orzamento destinado á discapacidade. En concreto, este ano adícanse 172 millóns de euros a atender estas necesidades. Iso sí, a Xunta segue sen recibir o 50% do financiamento que lle corresponde ao Goberno central para atención en dependencia e que supón alrededor de 2.500 millóns de euros que levamos deixado de ingresar. A segunda proposición de lei ten que ver cunha cuestión que creo que está a suscitar unha fonda preocupación entre os habitantes do rural, que é a obriga establecida polo Goberno central de ter que rexistrar os máis de 50.000 currais familiares de autoconsumo. Estamos diante dunha decisión do Goberno do señor Sánchez que vai en contra do sentido común, porque o único que supón ao noso entender é unha maior carga burocrática e maiores trabas para os propietarios destes currais familiares que non sacan ningún beneficio económico dos mesmos xa que non comercializan estes produtos. O Goberno central non atendeu as alegacións presentadas pola Xunta de Galicia, que considera esta normativa totalmente contraria ás especificidades do territorio rural galego, polo que consideramos que estas explotacións de autoconsumo deberían quedar fora do ámbito de aplicación do Real Decreto. Lamentamos unha vez máis que o Goberno do señor Sánchez non tivera en conta as comunidades autónomas e continúe no seu empeño de legislar de costas ao territorio sin atender as peculiaridades de cada zona. E diante desta situación, o Grupo Popular vai demandar ao Goberno central que modifique o Real Decreto polo que establecen as normas básicas de ordenación das granxas avícolas para suprimir a obrigatoriedade de rexistro das explotacións avícolas para autoconsumo. Hagas decisión da autoridade competente naquelas explotacións que, en función do risco sanitario ou criterios de ordenación sectorial, si o precisen. E, por último, e dentro do apartado de preguntas ao Goberno galego, dende o Grupo Popular, imos interesarnos por dúas cuestións que van a ser primordiais nesta legislatura. A primeira ten que ver coa vivenda e preguntamos polas medidas que vai tomar a Xunta para que Galicia sexa incluída no programa Viena da Sareb, que contempla a construción de 3.500 viviendas de alugueiro en 10 comunidades, logo de coñecer que a comunidade galega non figura entre as elexidas. A segunda fai referencia á xestión do litoral e volvemos a insistir
no agravio que supón para Galicia transferir ao País Vasco estas competencias, mentras en Galicia continuamos coa lei autonómica recurrida e en suspenso. Creo que é evidente que estamos diante dun evidente agravio contra Galicia e unha diferencia de trato que é injusta e injustificable, dando privilexios a unha comunidade en función dos intereses políticos de Pedro Sánchez e detraendo esas posibilidades idénticas de desenvolvemento a Galicia, pois non sabemos moi ben por que especial teima do presidente ou do seu goberno. E, por último, tamén nos interesaremos sobre o estado en que se atopan as obras dos eixes de mobilidade sustentable que se están a desenvolver nas cidades de Ourense, de Santiago e de Pontevedra. Esas son as nosas propostas para este primeiro pleno ordinario de legislatura e póñome agora xa a vosa disposición por se hai algunha cuestión que queredes que aclare e se non marchamos para ese pleno que vai abrir xa oficialmente o período de sesións. Sí, a exconselleira Elena Ribó acaba de presentar a súa baixa no grupo. Que motivo alegou para Elena Ribó quere voltar á súa actividade universitaria. Eu tuve unha ocasión de recibila esta mesma mañá no grupo e creo que o que me corresponde é reiterar as palabras de agradecemento que lle fixo onte o presidente da Xunta polos servicios prestados. Yo agradecemos moito e o único que lle trasladei é no meu nome, no dos outros 39 parlamentarios do grupo, que esta é a súa casa, aquí deixa un bo número de amigos e estamos a súa disposición cando queira e para o que necesite. Telegráficamente saber se foi fixero, un pouco armar o período de sesións, todo o que se... Bueno, creo que hubo algún malentendido e, evidentemente, é dicir, creo que finalmente quedou todo configurado axeitadamente. Eu quero aclarar, parece que hubo algunha discrepancia ao principio porque, bueno, entendo que pode resultar complicado asumir as novas realidades políticas e as consecuencias que se derivan desa situación. Hai un grupo que evidentemente perdeu un número importante de representantes e hai outro grupo que guardou tamén ese número de representantes. Ao final creo que atopamos un punto de encontro interesante e creo que tamén, e quero destacalo, fundamental para ese acordo é a xenerosidade que creo que mostrou o Grupo Parlamentario Popular, porque evidentemente fixemos e as decisións que tomamos foi mantendo en todo momento o número de iniciativas, tanto de impulso como de control ao goberno, que se mantiñan na pasada legislatura, a pesar de que, por proporcionalidade, correspondería ter algunha menos. Pero volvo a repetir, nós somos un grupo que sustenta un goberno que ten a maior disposición de cara á transparencia e a dar contas na casa de todos os galegos de cal é a súa xestión. Nada temos que ocultar e, polo tanto, tendimos a man e chegamos a un acordo para que se manteñan esas iniciativas de control e se desenvolvan con absoluta normalidade. En primeiro lugar, o digo porque probablemente o máis reseñable de todos, se van a manter as dúas preguntas de control ao presidente como sempre foi a nosa vontade en cada un dos plenos. No. Haberá dúas porque o propio regulamento contempla que son dúas as preguntas por sesión que se fan ao presidente. En a aplicación da proporcionalidade habería, digamos, uns cuantos plenos en cada período de sesións no que se formularía unha única pregunta ao presidente. Nos entendemos que non ten sentido e, polo tanto, se manteñen as dúas preguntas ao presidente en todos os plenos. Faranas habitualmente unha pregunta ao grupo parlamentario do BNG e outra do PSDG e o día que é un por período de sesións que lle corresponde ao grupo mixto, pois ese día serán o BNG e o grupo mixto. Sempre será en detrimento do PSDG, entón? Bueno, eu non teño ningún inconveniente en variar ese criterio se hai acordo entre os grupos, pero, en fin, parece razonable e, en principio, que está acordado. O acordo é exactamente igual, é dicir, por un acordo que xa se tomou en anteriores, un precedente que existe respecto a que lle corresponde presentar iniciativas ao grupo mixto, o grupo mixto en cada período de sesións ten a posibilidade de presentar unha de cada unha das tipoloxías de iniciativas que hai, é dicir, unha pregunta ao presidente, unha PNL, unha interpelación, unha moción, unha pregunta ordinaria, unha pregunta urxente. O día
vanse espallando, para que non coincida sempre no mismo pleno, vanse espallando. O día que formula a pregunta ao presidente, pois ese día non a formula o PSDG, o día que pregunta a PNL, pois ese día o PSDG ten unha PNL menos, e así sucesivamente con todas as propostas. Se non me falla a memoria, aquí houve máis de 2 preguntas ao presidente. Aquí houve moitos antecedentes, eu recordo o recordaba hoxe, falando da proporcionalidade na que o grupo que sustentaba o goberno facía preguntas ao presidente. Evidentemente, se fixéramos a aplicación diso, o 50% das preguntas se corresponderían ao Grupo Popular, e a nos parece que en aras a transparencia e a un certo sentido común nas cousas, pois evidentemente non vamos a exercer esa opción e mantemos as 2 preguntas, porque volvo a repetir, o plantexamento que se fixo desde o principio, o plantexamento que lle fixen ademais aos grupos foi conservar a estructura de pleno que tiñamos da pasada legislatura para que non se alongaran en exceso os plenos, tendo en conta que ahora en cada iniciativa legislativa ou en cada comparecencia temos unha intervención máis porque hai un cuarto grupo, un cuarto representante, polo tanto, lle corresponde exactamente os mismos tempos que o demais. Entonces, bueno, creo que é un acordo francamente equilibrado. Si, o regulamento contempla, sí. Outra cousa é que se poda modificar por acordo das partes, pero o regulamento que establece son esas 2 preguntas. Non hai novidades sobre o feito de que os conselleiros vayan deixar o gabinete e vayan deixar a... Se as hai, a mí non mas contaron, e se o fixeran tampouco podería trasladalas. Quero dicir, creo que ante o presidente foi moi razonable, evidentemente hai un período no que se teñen que producir unha serie de axustes que van a afectar o grupo, pouco a pouco iremos coñecendo o detalle deso e tamén as decisións que tome o presidente respecto de que conselleiros deixan a súa acta e cales os conservan, si eses son os casos, non? Bueno, contou porque así o anunciou o presidente, evidentemente. A min, ata de agora, o presidente nunca me deixou mal respecto se ratificou as súas palabras públicas. O dixo públicamente que habería movimentos e, polo tanto, pois estamos á espera de que tome as decisións pertinentes. Que resto de cuestións? Bueno, efectivamente, parece ser que o presidente xa mantivo algunha conversa con todos estos. O noso posicionamento foi moi claro, facer unha ocupación racional dos espazos e intentando evitar, na medida do posible, calquera obra que non sexa imprescindible, porque, ao final, esas obras, evidentemente, se fan con cargo os diñeiros dos galegos e entendemos que ten que haber racionalidade niso. Espero que non haxa problemas ao respecto e simplemente faremos unha distribución racional e proporcional dos espacios dos que dispón esta casa, que creo que son máis que suficientes. Algúna outra cuestión? Pois entonces, se me permitides, vamos cumplir no pleno. Moitas gracias.